E por último, Coñece os alimentos, realizado por quinto e sexto curso. Diría que se foran os alimentos saudables. Había unha vez un pobo chamado Vilasá. Nesa vila os alimentos saudables gobernaban e vivían en harmonía, de xeito que todos os nenos e nenas estaban sans e felices. Si non vedes ben, vos acercades, eh? Un día que se atopaban todos os alimentos falando, empezaron a discutir cal deles sería o máis importante para a alimentación. No medio da discusión, o xefe dos cereais dixo: Deberíamos saber cal de nós é o máis importante e así sería o rei. Houbo unha grande liorta, xa que todos querían ser os máis importantes. De súpeto, unha froita berrou: Poderíamos facer unha aposta. Un dos filetes de vaca que andaba por alí afirmou: Ponte de pé ya. Paréceme unha idea interesante. Deberíamos participar todos, así saberíamos cal é o mellor. Unha pinga de aceite de oliva dixo: Cada un pensaremos algo para demostrar que o noso nutriente é o mellor e como axudarnos na alimentación. A sardiña, que ata agora estivo calada, seguiu co mesmo tema. Así, cando os pais vexan cal de nós somos os mellores, nomearannos o rei ou a raíña dos alimentos. Todos os alimentos asentiron ata que unha hortaliza, falando en nome da maioría, propuxo: Deberíamos marchar da vila, uns primeiro e outros despois, pouco a pouco, así de Es que non se ve ben, eh? Daríanse. Daríanse conta cal de nós sería o máis necesario. De acordo! Froitas, froitas. Veña, rápido. Pois adiante, nós seremos os primeiros en marchar. Verduras. Quedaros aí de pé, quedaros de pé. Nós iremos convosco. Todos xuntos. Daranse conta do importantes que somos, xa que aportamos vitaminas e minerais necesarios para o seu corpo. Somos imprescindibles para o bo funcionamento do organismo. Axudamos a musculatura cando fan exercicio. Tamén controlamos os impulsos nerviosos. Claro. Axudamos a facer unha boa alimentación. E sobre todo conseguimos que as persoas estean sas e fortes. Así, todos foron desfilando ata desaparecer do pobo. Despois duns días, os pais estaban preocupados xa que non atopaban nin as froitas nin as verduras. Eles non sabían nada da aposta. No, espera. Ponte de pé, Teresa. De pé. Sí. Ahora di o que tes que dicir. Veña. Os nenos empezaron a ter problemas de saúde. Acércate, acércate o máximo que poidas. Pero eles non querían ser menos importantes, así que a maioría das carnes, peixes, ovos, produtos lácteos tamén decidiron marchar. Todas as proteínas, vamos, todas as proteínas. Veña, se nós, veña, se nós... Se nós abandonamos o pobo, daranse conta da nosa importancia, xa que somos a base das proteínas. Nós aportamos omega 3, moi bo para o corazón. Todas as proteínas, zanco de polo, zanco de polo, zanco de polo, zanco de polo. As proteínas somos os ladrillos do corpo. Ovos. Somos os que fabricamos os tecidos. Somos os que fabricamos os tecidos de todos os órganos. De todos os órganos. Iago. Impulsamos o crecemento. Alberto. Regulamos as funcións vitais do organismo. Hugo. Espera que non sei se se fala. Alberto, tiñas que haber leído aquí un lado. Leo outro, o do peixe. Renovamos as células xa xa velliñas. Todas as proteínas, veña. Venga, Ferrando. Así que... Venga, berra hacia aí. Así que alá, marchando para que nos boten de menos e sexamos as raíñas dos alimentos. Acércaselo aí, hombre, pasádselo. Tes que ser máis rápidos, eh? Que movidos. Agora xa non había alimentos ricos en proteínas. Os nenos e nenas deixaron de medrar en Vilasá. Os adultos envellecían rapidamente. Ademais, todos non se atopaban ben e cada día estaban máis enfermos. Veña xa. O seguinte xa preparado. Agora no pobo só quedaban os alimentos ricos en graxas e en hidratos de carbono. Eles tamén querían ser os reis da alimentación e non ían ser menos que os seus compañeiros. Sigue, sigue. Así xustificaban as súas decisións. Veña, rápido, todas. Forte. Nós seremos os máis importantes, xa que aportamos moita enerxía a todos os nenos e nenas. Graxas. Sen nós non poderían xogar, xa que se atoparían moi cansos. Tampouco atenderán na escola e non aprenderán cousas novas, porque non terán folgos para poder estudar. Graxas. Somos necesarios para o sistema inmunitario, hormonal e nervioso. Cereais. Imprescindibles para xogar, correr, facer deporte, axudamos ao que funcione ben o intestino, xa que aportamos fibra. Parece que estades, hai que berrar un pouco máis. Ángel. E sen pensalo máis abandonaron a vila. Isabel. Ante esta situación, os pais estaban moi preocupados. Os nenos non comían o necesario para estar sans e fortes. Así que comenzaron a comer novetadas, bolerías e refrescos, de tal xeito que empezaron a poñerse enfermos e non tiñan ganas de xogar. Menos mal que a auga non decidiu participar nesa absurda e prexudicial aposta e valentemente decidiu quedar na vila. Falan todos. Manteño a temperatura corporal e son imprescindible para a vida. Atópome en todos os líquidos do corpo, sangue, urina, secrecións dixestivas. Tamén me precisan na respiración. Transporto os nutrientes ao interior das células. Disolvo os nutrientes. Pero que digo? Se os nutrientes marcharon todos, teño que solucionar isto rapidamente. Vamos. E sen pensalo máis, marchou cara ao monte, onde estaban agochados todos os alimentos. Sigue, sigue, sigue. Cando os atopou, empezou a berralles. Pero vos que fixestes? Insensatos, non vedes que os nenos, por mor da vosa carencia, non están comendo o necesario para estar sans e fortes? Empezaron a alimentarse de porcalladas que lles provocan enfermidades. Non podedes seguir así, tedes que regresar axiña. Esta tonta aposta está prexudiciando a saúde de todos os habitantes de Vilasá. Os nenos están tristes e sen enerxía. Somos un equipo e non podemos permitir que pola nosa culpa os nenos enfermen. Debemos regresar á vila. Todos se arrepentiron do seu comportamento, xa que ninguén quería ser o máis importante. Cando entraron polo pobo, foron recibidos con grandes aplausos. Nese intre, todos se sentiron os verdadeiros reis da alimentación. Os pais rapidamente empezaron a elaborar menús con todos os nutrientes imprescindibles para unha boa alimentación sa e equilibrada. Eles sabían que si comían ben, os alimentos íanlles axudar a que os seus fillos medrasen sans e felices. Ante o regreso dos alimentos saudables, toda a comida que só tiña porcallada sentiuse soa e abandonou o pobo. Por fin, a Vilasá fixo honra do seu nome. Conto de xuízos realizado por quinto e sexto.